Bueno, pues sí, sí. Hola. Los técnicos y bueno, en este momento a evolución é a opinión, falta máis control, que ten pequena reproducción, pero bueno, ahora xa a situación está algo mellor, xa non tan, porque hai que se consigue volverse, pero non sei como de parte o perímetro do Cauler, bueno, xa vamos a falar de San José tamén, apoyarle. Vale. Vale. Revisar, pues aviso. Tengo que revisar. No va técnica con todo, estamos en sesión. Sí, vale. Os técnicos, a partir de agora, sin descoidar o traballo nos incendios, na súa perimetración, para que xa non sigan avanzando, é o que estamos facendo agora en todos os incendios, hai que empezar xa, cando nos lo digan, a pensar en unha progresiva desescalada, todos os medios concentrados durante estes días que proveñen de outros sitios onde, lóxicamente, tamén son necesarios, non tan necesarios como aquí, e eu volvo a agradecer, falamos ahora tamén, nos explicaban no posto de mando, os bombeiros que viñeron de moitísimos lugares de España, enviados por concellos, por outras comunidades autónomas. Moitísimas gracias a todos eles, e en canto os técnicos o decidan, comenzará ese proceso de desescalada e o gallá que tardemos moito en vernos nunha situación así. Por lo tanto, xa digo, agora mesmo 5 incendios activos, moita xente traballando todavía, vai seguir facendo falta que traballen durante estes días, pero a situación nos move optimismo sin baixar a guardia, e insisto, este fin de semana, que todavía prevese unha subida de temperaturas, sin baixar a guardia, a situación é afortunadamente moitísimo mellor do que era hai uns poucos días nada máis.